아케룬 시비 거는 건 또 뭐야?
그래서 기르지 마오. 눈 그래서 기르지 마오. 자네 요즘 자주 보는 것 같은데. 자네 왜 강해 보이는군? 아케루다 그래서 기르지 마오. 다음에 또 봐요. 다음에 또 봐요. 다음에 또 봐요.
아직이다. 아직이다. 나이스. 그래서 기르지 마오. 그래서 기르 나이스. 카운터. 유레이. 오버킬. 유레이. 굿. 그래서 기르지 마오. 그래서 기르 나이스. 오버킬. 엑셀런트. 오버킬. 엑셀런트. 나이스. 다음에 또 봐요. 다음에 또 봐요. 오버킬. 오버킬. 유레이. 오버킬. 퍼펙트. 다음에 또 봐요. 그래서 기르 오버킬. 굿. 나이스. 카운터. 유레이. 오버킬. 나. 오버킬. 아직이다. 굿. 퍼펙트. 다음에 또 봐요. 그래서 기르지 마오.
강해 보이는군. 사도 바칼이 남긴 흔적 하늘섬. 그 아래로 펼쳐진 대마법진이 약해진 사이를 틈타 위험한 기운들이 숨어 들어오고 있다. 결투의 매력이란 말로는 표현하기 어려운 뜨거운 무언가가 있어요. 마법 정말 재밌어. 사격과 마법을 조합해볼까? 관심. 이봐요 멋쟁이 연기에 양반 흔하지 내가 아주 않습니다. 즐거운 하셔서 하나 하려 부장님 오늘도 바쁘신가 봐요. 나이스. 숲에서 길 잃지 마오. 숲에서 길 잃지 마오. 모험가님이 하늘성에 가신 동안 전이에 대해 조사해봤어요. 전이는 동식물 정령을 비롯하여 질병이나 귀신 등 존재하는 모든 것이 원래 있던 곳에서 벗어나 다른 곳으로 이동하는 현상이에요. 원인은 아직 알려지지 않았지만 피해자는 셀 수 없이 많아요. 가장 유명한 전이 현상은 비명굴에 시로코라는 괴물이 나타났던 사건이에요. 시로코 이후로는 아직 전이로 인한 큰 사건이 일어나지 않았다지만 정말일까요? 그란 플로리스처럼 그저 알려지지 않은 게 아닐까요? 하늘성이 갑자기 나타난 이유가 혹시 아라드 곳곳에서 일어나는 전이와 관계가 있다면 그때 스케치 벌써 어떤 위험이 생길지 알 수가 없네요. Sí, no. No, este coreano. Dale. Oh, guapo.
아직이다. 오버킬. 오버킬. 퍼펙트. 오버킬. Estaba leveando esta clase. Sempre me gustou, pero nunca, como hai tantas clases e tantas que probar, pero esta sempre me chamou moita atención. O agente da clase Hitman. Xa é pois Nico 007. 전진. Pero poño agora o www que hai de enseñar os meus personajes. Este é a do outro día, a que terminei de subir o outro día. A Grappler. Mira, conforme vas subindo de o sea, non de rango, de clase, vai facendo gestos. E o último gesto levanta o cinturón. A ver, ten movimientos moi chulos, Nivel 110. Pronto, este vimos o santuario de Fanboy. Bueno, teñen un mapa no Fortnite, non? Ten un mapa, o Fortnite ten un mapa do santuario. Vou te enseñar os movimentos, xa verás que guapos. Que bueno, levoume tempo dominalo o combo. Porque este é por combo, estás a saber facer os combos, ou podes facer e podes atacar así sin máis, non? Pero o meu combito aí vai. En perfecta sincronía, saltando no aire e pillándoos como ten que ser. Claro, se tiras ao chou, pois podes perder moito daño. Porque, por exemplo, hai un que para facelo teño que saltar. Claro, se en vez de saltar e eu fago, utilizo isto, e estou no aire, un anaco. E estar no aire nun anaco pode terminar. Vamos a pasar, Doume un gustiño en leveala. A verdade é que doume un gustiño en leveala. Non é das mellores, pero bueno. A min, con como gusta a min. Aí está o meu main. O meu main está sin tocar. Bueno, está sin tocar. Que pasa? Porque non me acordo. Desde fai. Pois imagínate. Agora mismo están co 10º aniversario.
Está sin tocar desde... Habrá 6 anos, me parece, que non toca este personaje. Era o meu main este. Además, o que pasa é que porque non lle boto man. De momento non... De feito, ainda é a primeira vez que entro non fai 6 anos ao personaje este. Sabía que estaban aquí as cousas nos cofres porque as deixara da última vez, pero... Ai, non, espera. Pero moito me gustaba esta. Carallo, onde está? Quería entrar ao conto de entrenamiento, pero vese que ainda non está desbloqueado. Pero vamos, ainda queda... Guapa, que aquí podes ver as habilidades. Pero basicamente usa a espada como se fora un látigo e... Sempre me encantou, sempre me molou moito este, por iso é o meu main. Basicamente salen todos, mira, son todas estas clases. E dentro dunha clase, por exemplo, este espadachín, ten 5 subclases. Aparece aquí, ve. Moi chulas, Ese era o Blade Master. Este que tamén... Este foi a primeira clase que xoguei do xogo. O Berserk. Unha pasada, unha pasada. Quitando no Berserker, que é como está a min este, quitando no Berserker, que é o último, o espadachín é a clase máis xogada de todas. O Berserker é o último das do espadachín. Pero creo que era por orden Ghostblade, Blade Master, Asura e Soulbender. A Slayer, que é como gusta a min, pasa yo mismo. A Slayer, por exemplo, é como gusta a min, que é esta, a do... Este é unha chula que saca unha espada enorme do aire. Esta, bueno, vai, esta. Mira, madre do cara. Aí a que máis xoga é a Spectre, que ten un katanón daqui a mañán. Esta é a que máis xoga. Ai, está moi ben feito o Tinuade. O saco de museo non é de que non, é o segundo máis xogada da rapaza e esta. Tamén ten movimentos bastante bonitos. 생의 마지막 달빛은 슬프구나. O teu sería un destes dous, non? Son os que máis che molarían a ti, probablemente. Mira, por exemplo, este mellor, por exemplo, non che gustaría, non che molaría tanto.
¿ves? Ahora, probablemente este é un dos que sí de verdad che gustaría a ti. Obviamente faltan moitos máis movimentos por enseñar, polo que estou vendo, porque non enseñou as definitivas. Este é o que máis me gusta a min do luchador, o porco, por decirlo de alguma maneira. Que tira, é unha macarra, con veneno, sangrados e eso todo. As cadenas son o que máis me molan. Mira eso, madre do cara, aí. A este pode ser que sea o que máis te guste. Que é como a miña, pero en versión masculino. Se fan suplex alemáns e todo. O meu personaje tamén os fai, o que pasa que é unha das técnicas máis debiluchas. Fai un suplex moi... por si, un suplex, si. Faino moito máis... unha moito máis fuerte, o que pasa que non se chega a notar. Despois o outro que che dicía era este. Que probablemente che molaba máis. Puño divino! Nada do cara. Eu, por exemplo, a versión malvada del. A clase malvada. O predicador das hostias. Este é o cura no camiño do mal. Porque ao final é iso, realmente é un priesto, que ven sendo un sacerdote. Ten sentido, casi todos teñen máis ou menos así. Un máis a magia con animales, máis aos demonios, máis ao puñetazos, máis enfocado a cousa de ángel. Pasa o mesmo que a muller. A muller tamén ten unha partida. Que sería a que é medio demonia, así, con guadaña. Este se transforma en diablilla. Ou esta que é como unha inquisidora aí para matar os infieles, non? Colas llamas estas que ten, llamas típicas destas relacionadas co sagrado. Aí xa dije, os personajes que máis me molan é este que viches, a da espada látigo, a femenina, esta luchadora femenina dos... A que teño, a Raptor. Despois o mago este de sangre. Este a mitad deles burreinos, non é que non é que só teña 3 personajes na cuenta, é que os burrei. Este burreino. A lo Drácula, Pois este que o borrara. Esta que tamén o borrei. A Kunoichi. Esta.
Xa digo, ver con este personaje é imposible. Moitos clones e moitas llamas por todos lados. Pero moi chula, moi chula. A que antiguamente era a miña segunda favorita, esta sempre me encantou esta, bof. Que de feito é a menos xogada. É menos xogada, non sei porqué, a mí parece a máis chula de todas. Por isto, polas alas estas de luz que leva. Os movimientos parecenme preciosos, aí a iluminación toda. Mira, por Dios. A de Carmen bendita é unha pasada. E este borrei no nivel 100, Podía haber subido a 110 e conseguir o logro, pero como me gusta tanto que volvín a borrar para facelo de novo outra vez. Pero antes quero facer o outro que me gusta. Despois o resto, tiña este ao nivel 85, pero non me queda da lanza, é todo lanza. E ao final o que collín foi claro, o agente, que era o que estaba subindo. E bueno, normalmente xa por orden do que máis lle mola a xente é o Secret Agent, o Troubleshooter, o Hitman e despois o Especialista. Hombre, o Especialista a verdade é que non está mal, pero vese tan tecnológico que probablemente a xente non lle gusta tanto o tecnológico. Pero eu hai aí danzadas de espada como esa como molan, Non lle vexo mal os movimentos como para non... Como para... Mira este. Non me parece que teña os movimentos tan feos como para que non se colla, pero bueno. É como gusta a min, que era o que estaba leando agora, e este. Unha pasada, A verdade é que é unha puta pasada. Hai a xente que máis xoga desta personaje e este. Básicamente é como se fora como unha pistoliña, leva como unha pistoliña. Este, por exemplo, leva unha escopeta con granada e todo o rollo. Ao principio iba a facer este, pero custame mal o outro. Aí na motorina, este teria que ser como lle chamábamos no de Pepsi. Como lle chamaban, que non me acordo agora o nombre. Bueno, pois non me acordo. Ai, que eu teño na punta. O Trampas, Este é o Trampas. Moita locura. Bueno, vou poñer logo o WWE.